Novos retos tamén en Aguiño, onde José Antonio Santamaría, reelexido por a maioría dos membros da Xunta Xeral, establece os novos obxectivos para os próximos 4 anos. José Antonio Santamaría repetirá como patrón maior de Aguiño durante outros 4 anos tras recibir o apoio de 13 dos 18 membros da Xunta Xeral. Entre os obxectivos do xefe do Pósito aguiñense está a recuperación dos bancos marisqueiros, concretamente a zona de Castro, Catía e Sálvora, onde se ven apreciando unha merma de ameixa babosa. Tamén tratarán de elaborar un proxecto para lograr ampliar os recursos pesqueiros nesta confraría. Bueno, obxectivos sempre quedan, pero o que teño un pouquiño así, o temos un pouco metido en serio é no tema da ameixa, a ameixa blanca tanto a de Sálvora como neste caso da nosa playa. Hai algo serio porque queremos recuperala, porque antes o sustento desta cofradía desde aí durante anos foi a ameixa blanca. Agora, desde hai uns anos, pois foi a menos, como moita parte das cofradías da ría. Pero nós o que queremos é recuperar esta playa que xa queríamos, sobre todo a daqui, a da Catía, que lle chamamos a Praia do Castro, e tamén Sálvora, que a verdade é que sacámoslle moi bo rendimento e moi boa ameixa, e moi boa calidade. Outra das necesidades que se presentan é a mellora do entorno portuario, mais é unha demanda que veñen realizando dende hai tempo a Portos de Galicia. Seguirán agora no empeño. O tema portuario é un tema, como dicía, de comer á parte, porque, bueno, temos, como vedes vos, que temos o que é a infraestructura, o que é toda de portos, e a ver se intentamos pouco a pouco de que vayan mellorando, porque non é unha cousa que teñamos que facer nós, é unha cousa que ter que facer neste caso por parte de portos, pero bueno, pouco a pouco, a ver se fai algunha mellora das que xa todos sabemos, e despois hai algunha cousiña así, como a mellor próximamente, ao mellor é solicitar un pequeno patalán para aquí para a lancha de vigilancia, e despois máis adiante para algún que queira adaptarse ou poñerse aí tamén.